Aquí teño que ser comedido porque Sí, sí, sí. se digo o que penso igual. A ver, primeiro non empezar invertindo en meme coins. Eso para empezar. É dicir, nin Pepe, eu de feito non comprei Pepe. Bueno, pois este vai ser o primeiro vídeo de cripto en galego deste canal que vai a tratar de inversión en criptomonedas, inversión tamén, eu que sei, en finanzas tradicionales, finanzas, economía en general, e a dinámica vai a ser a seguinte, o sea, vou a traer entrevistas, o sea, vou a traer invitados ou invitadas e vou a facelo tipo entrevista máis ou menos cada 15 días ou algo así, esa é a intención, e que nos conten un pouquiño pois o que fan, vai a ser xente que xa ha buscado, o sea, xente que sabe e que está xa un pouco rebuscada xa por min ou polos propios invitados e que sei que ao final pois son de calidad, vale? Entonces, do que se trata é eso, traer esas persoas que nos conten un pouquiño pois o que fan e, sobre todo, os que estáis interesados, que sei que hai algunha xente interesada en empezar no mundillo, pois directamente pois que vayan aos seus canales, que nos deixen os seus canales, as súas redes sociales e que, joder, aí podeis encontrar todo o contenido que suben, que van subindo e os consellos que van dando, non? Entonces, nada, deixo vos xa ca primeira entrevista, que neste caso pois vai a ser de John 5 Crypto, que ten o seu canal de YouTube, ten máis de 10.000 seguidores, e bueno, aí hai contido desde como funcionan as distintos tipos de blockchains, hasta tutoriales e demais. Así que nada, vou deixar as súas redes sociales, o seu canal de YouTube na descripción, o seu Twitter e a súa página web. Así que nada, deixo vos xa ca primeira entrevista e espero que disfrutéis moitísimo. Bueno, pois benvidos ao primeiro podcast de entrevista deste canal, Cripto en Galego. Bueno, teño o placer de que Juan, máis conocido como John 5 Crypto, que é como é máis conocido, de feito no seu canal de YouTube é como se fai chamar. Nada, teño o placer de telo aquí e vai nos a contar un pouquiño pois sobre o contido que sube, a súa experiencia, todo un pouquiño. Entonces, nada, que tal, Juan? Como estás? Moi ben, a verdade que moi ben, encantado de estar aquí contigo, de poder tamén falar en galego, que é a miña lingua nai, o que pasa que por circunstancias pois cada vez practico a menos, e mira, pois por lo menos tamén é unha boa excusa para poder utilizala. Así que Exacto, moi, porque moi contento. ademais constame que no mundillo das criptomonedas hai bastantes galegos, creo. Sí, eu que Entonces, coñeza así, polo menos sí que hai así youtubers, conozco a Tule, que sei que é galego tamén. pois mira, eu Eh, de Tule sí que non sabía. sí, De sí Tule que é sí que non galego, sabía. é Vale. de Coruña, Uh-huh. e despois xa non che sabería decir, porque, bueno, eu tampouco levo moito tempo, pero supoño que sí, os galegos sempre solemos Sí, estar en en todos os todos os berenjenales. lados. Sí, isto non podía ser menos. Exactamente. Bueno, pues nada, entonces contame un pouquiño, nada, se te presentas un pouquiño, eu que sei, cuánto tempo levas, o sea, cuánta experiencia teis no mundillo da inversión en criptomonedas e que tipo de contenido subes así ao teu canal. Vale, a ver, en canto á experiencia, non teño moita experiencia, vale? Eu, para todas estas cousas son autodidacta, teño unha experiencia publicando vídeos eso de aproximadamente cerca de 2 anos, creo que máis ou menos. Sí que é certo que en criptomonedas pues levo máis tempo, vale? Pero, a ver, sinceramente, o que facía hasta entón, pois tampouco creo que fora algo pues, que se escapase un poquinho da lógica do que fai pois, o típico inversor que simplemente pois, compra tal criptomoneda, espera a que suba, o staking xa lle parece directamente ciencia infusa. Entonces, pois, claro, a experiencia así como tal, uns 2 anos aproximadamente. En canto a pues, un pouquiño que a mí me gusta, que é pues, un pouco estribillar nas cousas, é dicir, andar un pouquiño pois, con DeFi, que basicamente o que a mí máis me gusta, o tema das finanzas descentralizadas, que parecese moito pues, a mí sempre me gusta pois tema de informática, tanto a nivel de software como de hardware, tutoriales, cosas así polo estilo. Isto pois vexo unha especie de analogía
similar, porque non deixa de ser, pois, eso, andar nas cousas aí, buscarlle tres pés ao gato, e desta forma, pois, intentar sacar un rendimento a unha nova tecnoloxía que está en desarrollo, que ten cousas moi bonitas, moi fermosas, pero que ao mesmo tempo pois tamén está é perigosa porque claro, é dicir, conleva moitísimos riesgos, todos os días vas aprendendo cousas novas, a min en xeral pois a aprendizaxe gústame, sobre todo que todos os días poidas ver unha cousa nova, que se este innovando, pois basicamente pois sería un pouquiño eso. Vale, perfecto. Por ejemplo, cuando decidiches empezar co canal de YouTube, como foi? O sea, inspiracheste en alguén ou algo, en algún outro youtuber, por exemplo, ou simplemente dixeche, sei bastante máis que a media das persoas desto, de inversión en criptomonedas e tal, e teño que compartilo, como foi? Conta un pouquiño como foi Sí, a experiencia de crear o canal. sí, no, a ver, no, para nada, é dicir, non tiña en criptomonedas non tiña experiencia prácticamente ningunha. A ver, evidentemente oír a falar de Bitcoin, pero non me acercara á tecnoloxía. Vale, o que pasa é que eu teño certa formación a nivel tecnolóxico en cuanto á creación de páxinas web. Despois tamén teño outros canales de YouTube nos que moitas veces pois non poño a voz, pero sí que ao mellor pois teño outras persoas que traballan neles ou así, entonces esa experiencia sí que a tiña. E ao fin e ao cabo, pois o tema de Bitcoin, das criptomonedas e tal, non deixa de ser tecnoloxía que moitas veces pois vai aplicada a servidores web. Entonces por aí pois foime bastante sinxelo poder entrar nese tipo de dinámica. E sí que, por exemplo, ao principio vi algúns canales que era pues, os típicos canales nos que todos solemos entrar, que son directamente canales de trading ou de compra isto que vai facer un por mil ou cosas así do estilo, que cando un xa ten un pouquiño de experiencia, normalmente pois empeza a obvialos ou míralos como entretemento, pero evidentemente non nos toman como consellos de inversión, a pesar de que a maioría deles pois sí que é certo que soen rezar que non son consellos de inversión, máis que nada para cubrirse as espaldas. Entonces, pois, o que fixen foi, a ver, eu os canais de YouTube que tiña, as páxinas web, moitas delas están enfocadas a tutoriales, moitas veces pois, tutoriales sinxelos de tecnoloxía, do que che comentaba antes, de hardware, de software e tal, e isto pois tampouco vía moi complicado. Cuadrou unha época onde estábamos xustamente hacia o final do bull run e houbo varias salidas de blockchains. Quero recordar que unha delas foi a blockchain as blockchains xa estaban presentes, pero de varios protocolos descentralizados. Un deles creo que foi WagyuSwap, que era un protocolo, un DEX principal, que a día de hoxe, pois, seguramente moita xente entra a él e pode ver que está morto. Ao fin e ao cabo, pois, era un fork de unha bifurcación de Uniswap, V2, pero naquel momento, pois, a ver, calquer cousa desas, pois, víase como algo moi revolucionario. Aí empecé a invertir de forma descentralizada tamén. Despois tamén empecé a oír falar de algunhas criptomonedas como Cake, que era a criptomoneda de PancakeSwap, pero naquel momento, pois, eu xa tiña algo de Cake, pero estábase buscando a ver cal era o próximo Cake e tal. Bueno, así isto tampouco ahora mismo che sei precisar se foron semanas, se foron meses, moito tempo non foi, igual foron 2 meses máximo, pero sí, houve unha blockchain que era a blockchain de, xa acabo porque No, tranqui, tú, o sea, tú fala que ao final de eso se trata, sí, sabes? Os invitados aquí son os que teñen que falar. Entonces non hai sí, problema por eso, tú expláyate todo o que queiras. agradezoche, porque a veces a miña capacidade de síntesis é bastante limitada. Bueno, pois apareceu a blockchain de Oasis, concretamente unha das paratáns, que, bueno, para non entrar tampouco en cuestións técnicas, pois vería ser así como unha especie de capa que está sobre a capa base, vale, asimilable con moitísimos matices as paratáns que podemos encontrar pois noutras as parachains que podemos encontrar en Polkadot, pero bueno, en realidad non ten moito que ver, pero bueno, para terminar bastante rápido. E saiu xustamente a primeira delas que crearon así pública, que foi Emerald,
hoxe en día pois, pode parecer moi sinxelo, pero naquel momento o simple feito de sacar os fondos que ti tiñas en forma de ROUS, que é a criptomoneda da propia blockchain, e ter que enviálos a wallet nativa, a Oasis Wallet, e despois ter que enviar eso a Ethereum Virtual Machine, porque solamente, creo que a día de hoxe pues, suele ser bastante parecido, solamente había un CEX, perdón, que permitira enviálo directamente en forma de Ethereum Virtual Machine, pois, claro, é dicir, a xente pois, parecía moi complicado, e para min, pois, tamén. Pero a mí sempre me gustou o típico de ler a documentación, facer un resumo, e despois sacar un tutorial, baixo a miña experiencia e tal, neste caso, pois, fixen eso, é dicir, fixen como enviar desde Binance a tal, como interactuar con tal. Fixen varios vídeos dese estilo e vin que funcionaban e que a xente agradecía e que aparte tiña un montón de visitas para o que era criptomonedas. Entonces, pois aí foi onde me enganchou o gusanillo. Os primeiros vídeos fixenos no outro canal que xa tiña eu, que creo que tiña uns 20.000 suscriptores ou así, por aí, creo que non subeu moito desde entón, porque non lle dedico moito tempo. E despois xa decidín crear o canal en sí, que creí, se non recordo mal, hacia o mes de decembro, ou xaneiro, xa non acordo. E bueno, pois empecé a subir máis vídeos, xustamente pois a partir de aí empezou todo o que foi o bear market, pero bueno, aquí seguimos aguantando o chaparrón e intentando levantar o canal. E basicamente pois tampouco ten moita máis historia a historia de como empecé e demais. Sí, sí. No, interesante, ademais. O que non sabía era de que tiñas máis canales de YouTube e tal, pero non... O sea, da temática cripto tamén, ou... No, son Vale. de tecnoloxía, resolución de dúbidas, Ajá. videoxogos, basicamente suele ser eso, tecnoloxía. Vale, eu teño certos coñecementos a nivel de posicionamento en buscadores, vale, entonces, pois, basicamente o que faz é analizar as búsquedas que fai a xente, e en base a eso, pois, creas, pois, certo contido, que moitas veces pois, pode ser contido a través de páxinas web, outras veces a través de YouTube. Sobre todo en YouTube, o que funciona moitas veces para ese tipo de contido é un contido máis dinámico, é dicir, en base a noticias e tal. Pero moitas veces para blogs, eso, a menos que teñas un equipo grande, convenche máis crear un contido que sexa máis perdurable no tempo, é o que se coñece como evergreen. Bueno, pois, basicamente, pois, sí, dedico a eso. De feito, eu humildemente considero que teño máis coñecementos deso que de criptomonedas, pero, bueno, pouco a pouco vamos igualando a balanza. No, aparte, joder, que de criptomonedas tamén, solo entrar ao teu canal e ver todo o que hai aí. Que, por certo, vou dicir que, bueno, debaixo na descripción do vídeo desta entrevista vou deixar un enlace ao seu canal de John5 Crypto. E, bueno, aí ides ver todo o contido que ten, bueno, desde tutoriales de como funcionan as distintas blockchains, tutoriales de como funciona, pois, cualquier billetera, por exemplo, Metamask, vin outro día tamén a historia esta de SushiSwap tamén, que, bueno, a competencia que empezou sendo a competencia de Ethereum, explicada dunha maneira así como un pouco máis dinámica, o sea, en vez de enseñar a túa cara, que explicache así como cargache imágenes e tal, está guai. Eso vas a seguir facendo explicando algún outro protocolo, algún outra historia ou... Gustaríame porque é un formato que a verdade que me gusta. Foi unha especie de proba de concepto, a ver que tal funcionaba. Bueno, funcionou daquela maneira, pero sí que me gustou bastante. Pero neses vídeos, basicamente, o que fago é que eu poño a voz, poño a investigación, e despois o que é a edición delego a outras persoas. Normalmente, a ver, non é que me mate moito, pero a edición de vídeo, de momento, pois fago eu, porque senón directamente non me compensaría subir os vídeos, saberíame incluso a pagar. Entonces, pois, claro, pero esos vídeos sí que, ostras, pois, apetecíame facer así algo, aparte de primeira historia de SushiSwap en relación a Uniswap e tal, e pareceume moi interesante, que tiña certas cousas que podían estar chulas, e, por exemplo, noutros sectores que eu coñezo ben, como pode ser o dos videoxogos, sí que hai moitísimo documental, pero a nivel de criptomonedas non hai nada. Como é unha historia relativamente recente,
Pois, despois todos os documentales que hai, pois, son o típico, é dicir, de toda unha estafa, criptobros, xente pouco seria, en fin, é todo o mismo. Entón, apetecíame facer algo que fora diferente. A verdade que me gustou bastante o formato. Pódese pulir, pero creo que pode estar bastante ben. Sí que podería ser que fixera algo máis no futuro, gustaríame, Sí, sí. sí, no, a verdade é que está guai, porque, joder, recordoume o youtuber este, como se chama, de Lord Draug, creo que conta historias Sí, así, bueno. pero bueno, Xa, parece... xa me gustaría, pero bueno, non. No, bueno, pouco a pouco, pouco a pouco. No, joder, que ao final, a ver, que teis, cantos seguidores teis no canal? John Five Frito, 11.000 ou algo así, non? Andamos rozando os Por 11.000, aí, sí. non? O sea, que Sí, vai andamos crecendo, rozando. o sea, vai Bueno, ben. sí. A ver, agora sí que é Bueno. verdad que estamos en época de bear market, o que tú dixeche, e a xente, pois, como que perde o interés por isto, non? Que é curioso, porque ao final moita xente falaslle de invertir en criptomonedas e tal, e como que desconocen o mundo das finanzas descentralizadas, das DeFi. Entonces, claro, a xente que nunca invertiu ou tal, pois pensa que só se trata de comprar unha criptomoneda, vender e xa está, non? E hai muchísimo máis detrás deso. O sea, o que se pode facer con DeFi é increíble, as posibilidades que hai. Claro. Lógicamente, pois con cuidado e tal, pois sabendo distintas, sempre con seguridade, sabendo o básico de seguridade e tal. Por exemplo, vámonos a pôr no contexto de que nos está vendo xente que na vida invertiu en criptomonedas. Pero que sí que lle interesa, e que sí que invertiría en criptomonedas. Cuáles dirías tú que serían os puntos máis, non sei, eh, o sea, que poderían facer primeiro? Como consello, aquí nunca se van a dar consellos de inversión nin nada, pero simplemente os pasos a dar de como farías tú se non tuveres nin puta idea. Claro, no, isto é fundamental. Aparte, penso que é Claro. a parte máis importante do que se debería incidir. O que pasa é que é unha parte moi aburrida, é unha parte que non suele gustar. O primeiro que tens que estudiar é que a blockchain ou criptomoneda, protocolo ou o que sexa, bueno, ao final o proxecto sobre o que se sustenta o token no cal vas a invertir teña algún tipo de utilidade real. O que comentabas ahora mismo estaba sentindo que a cabeza porque estou totalmente de acordo. A ver, eu era a mesma idea que tiña cando invertía en Binance e decía, bueno, esta blockchain e tal, falábame ao mellor de fundamentales, pero non sabía exactamente a que narices estaban referindo. A xente, moita xente que non entrou pensa que isto simplemente, decir, somos unhos tipos que estamos aí intercambiando nos cartos e que é un xogo de puñer e quitar, que non deixa de ser verdade, pero bueno, así é en toda a vida, é dicir, en todas as cousas, é dicir, todo é intercambio de diferentes produtos, de diferentes servicios e demais. Pero eu penso que o máis importante que un debería facer ao principio é fixarse xustamente que ese protocolo, esa blockchain ou o que sexa, teña un fundamento, é dicir, teña un motivo polo cal existir e despois que teña algún tipo de diferenciación con respecto aos produtos que hai, xa sexa en forma de apoio, de institucións ou de partners ou do que sexa. Despois hai moitísimas máis cousas a analizar a nivel do que sexa a acción do precio. Porque, claro, aquí hai que diferenciar dúas cousas que moitas veces, e isto costalle moitísimo incluso a xente que leva moito tempo dentro do ecosistema. Diferenciar o que é o que poida ser un bo produto, o que poida ser unha boa blockchain, ou que poidas ter unha utilidade real a largo plazo, con respecto ao que é a acción do precio. É dicir, ti podes estar construindo unha tecnoloxía da virgen, sin embargo, despois, que a criptomoneda o token ou que sexa por o sistema de inflación ou que teñas os tokenomics que non están ben diseñados ou que sexa, que basicamente pois é o capital de tokens que hai, como se distribúe, para quen se distribúe e tal, que eso non esteña ben diseñado, pois ou que teña pois unha inflación como ten, por exemplo, Ethereum ou como ten Polkadot ou como ten, por exemplo, Syscoin, que ten unha inflación determinada anual nun porcentaxe e que ao mellor se non se chega a cubrir, pois acaba sendo inflacionario, pero bueno, supónse que a larga debería ter máis uso. Entonces, pois, claro, un debería, a ver, porque aquí poderíanse decir centos de cousas e para min é o punto máis fundamental de todos. Basicamente, estudiar o proxecto, é dicir, estudialo, ver que é un proxecto que ten unha aplicación na vida real
darte conta por ti mismo que realmente sí que existe aplicacións para as criptomonedas, incluso para os NFTs, que é algo que eu non suelo tocar, pero que sí que teñen aplicación, é dicir, todos temos a carteira chea de tarxetas que ao fin e ao cabo podíanse sustituir perfectamente por NFTs. As criptomonedas, claro, é dicir, por exemplo, ti cando xogas a un videoxogo ou que sexa, perfectamente se podría utilizar unha moneda dentro dese ecosistema, dentro de PlayStation ou de Xbox. Hai moitísimas as economías do xogo que teñen a súa propia criptomoneda. Eu estou convencido que de cara ao futuro eso vai ser unha aplicación real. Pero claro, teno que ver a xente. Entonces, pois, que teña eso por detrás. É dicir, que ti vexas que realmente ese proxecto é un proxecto serio e que sí que ten unha aplicación real no mundo real. Claro. Eso que tú dixeche ahora, por exemplo, que, claro, é o que tú dices, para que haxa adopción deso, pois a xente ten que velo, claro. Entonces, por exemplo, eu sí que uso utilizo Uniswap V3, que a verdade é que me flipan, porque aí podes montar estrategias bastante chulas e tal. Pero claro, eu explicándolle, por exemplo, a un amigo o que hai que facer e tal, e ele dice, pero é que isto é unha liada, é que isto é unha barbaridade, isto tiña que ser máis fácil, non sei que tal. É Claro, complicado, é é complicado. complicado, o sea, quero dicir, non é complicado. Ao final, se investigas Sí. e tal, pero claro, tens que botar o tempo necesario para investigar, para saber como vai e tal. Entonces a xente A o que barreira quere de entrada. o máis fácil posible, exactamente. A barreira de entrada é complicada. Unha vez que o entendes, despois é sinxelo. Pero a xente explicaslle o concepto de impermanent loss Claro, boalle a cabeza, non o entenden. normal. É complicado. Entonces, pois, é eso. ¿Tú crees, por ejemplo, que o tema de DeFi, bueno, finanzas descentralizadas, o blockchain en general, que pode cambiar un pouco o que son as finanzas tradicionales co tempo? Porque estamos vendo que, por exemplo, a SEC en Estados Unidos, que a SEC, para que non o sepa, vou poner en contexto e tal, é o equivalente aquí a CNMV, que regula o mercado de valores e tal. Pois últimamente está moi encima das criptomonedas, meténdolle demandas a exchanges, incluso a Coinbase, que é americano Coinbase, de feito cotiza en bolsa e tal, pois tamén están encima. Entonces, eu para min eso é que lle preocupa bastante, e non sei que opinión tens tú ao respecto deso. Eu penso que está un pouquiño aí. Aquí teño que ser comedido porque Sí. se digo o que penso igual. A ver, no, fora bromas, a ver, a SEC, efectivamente, como dices, é dicir, o seu equivalente sería o mismo, é un organismo supostamente independiente, vale? Pero bueno, todos sabemos que as independencias a veces pues, son daquela maneira. Sí. Bueno, o que íbamos. O problema é que estamos intentando regular uns activos que todavía non sabemos ni siquiera por onde van ir con normas que moitas veces son do século pasado, pero de principios do século pasado. E estamos intentando aplicar unha serie de normativas para establecerse, por exemplo, esta criptomoneda é unha security ou é unha commodity que moitas veces dis, pero a ver, porque hai, é dicir, non é dicir, no, é que utilizamos tal tabla, no, hai varias. Entonces, cal aplicas? Moitas veces velos que ni siquiera eles se aclaran. Eu, a ver, penso que o que está pasando basicamente, ti sábelo, é dicir, aquí no mundo das criptomonedas utilizamos un término, hai un montón de términos que utilizamos que son anglosaxós, un deles é FAT, que a xente moitas veces confunde como que, por así decirlo en galego, estás tirando merda contra algo, pero non é tanto así, senón que é máis ben incertidumbre. É dicir, no mundo da inversión, o peor que pode pasar por os inversores é que haxa incertidumbre. Eso para os inversores é fatal, porque ao final non saben se vender, se comprar. É dicir, se hai unha noticia mala, que se dé a noticia mala. E se hai unha noticia boa, que se dé a noticia boa. Pero que haxa unha incertidumbre, que non haxa unha seguridade, ese é o problema. Entonces, claro, aí encontrámonos con certas cuestións que son un pouco paradóxicas, como pode ser o caso de Coinbase, que ti moi ben mencionabas, é que Sí, son... de feito, creo que China ofreceulle, dixo, por se non vos queren en Estados Unidos, vinde Claro. pa aquí que vos... pero bueno. Claro, é que ao final é eso. Pero claro, encontrámonos con paradoxas como a seguinte, é dicir, creo que ano e medio, 2 anos ou así, Coinbase
empezou a cotizar en bolsa, é dicir, que ti verificaches eso, supervisáchelo, e agora dis que todo o seu negocio que non está ben, é dicir, que son securities, que non sei que, queres propós que lle metan multas. Non ten moito sentido, é dicir, primeiro, crea un marco regulatorio, o que sexa, que son securities, vale, son securities, pero entonces establece uns parámetros mediante os cales cada empresa ou que sexa poida saber se a súa criptomoneda é unha security ou non. Porque, a ver, non hai que olvidarse que si, hoxe en día, Estados Unidos, por pouco tempo, sigue sendo a primeira economía do mundo, pero as securities, ao fin e ao cabo, ou as commodities, aplicaría a Estados Unidos. É dicir, por exemplo, se unha criptomoneda, ao millor, se crea, se xesta, vamos poñer, por exemplo, en Suiza, non ten ningún sentido que ti despois apliques políticas en Estados Unidos, cando aí, por exemplo, non houve unha preventa en Estados Unidos. A ver, eu non son experto tampouco, eso... Sí, exactamente. Claro, Sí, son as incongruencias que hai, claro, que dices, hostia, non ten sentido. Claro, tens que sacar unha legislación que sexa clara e que non deixe lugar a dudas e despois que haxa xurisprudencia, é dicir, nos países que entendemos como un pouco democratizados e tal, pois hai xurisprudencia, aquí neste caso non hai, é dicir, entonces é un problema, basicamente eso, é incertidumbre. Sí, eles o que queren é ir rápido, depresa, correndo, vamos a regular isto xa, pero xa non miramos, non analizamos ben pois os pasos a seguir ou como serían os pasos ideales a seguir, nada, simplemente van a de huello, non? E tampouco é así. Pero bueno, ao final tamén penso que, o que sei, para que haxa adopción e tal, creo que ao final ten que estar regulado, pero polo tema de que a xente quere o máis fácil posible, non? E a xente ao final quere se sentir segura, que no tema das inversións ao final é que unha inversión, é claro, é que claro, queremos todo, non? Queremos invertir, que sea seguro e que nos vaya ben, non? Tampouco é unha inversión ao final sempre ten o seu riesgo. A incertidumbre, o que tú dices, aí eu penso que sempre vai a estar dunha maneira ou doutra, pero sí, ao final, para que haxa adopción, eu penso que ao final pois vai a estar regulado. Claro, estos rendementos que vemos ahora hoxe en día, que ao mellor pode sacar un 3000% en un activo, igual que podes perder todo, claro, eso é porque ahora mismo este é o salvaxe oeste. Entonces, ocurre un pouquiño mismo, vale, que cando eu era neno, e ao mellor pois tiñas un ordenador, teus pais, os amigos, o que fora, che dicían, pa onde vas con eso non sirve para nada, estás todo o día aí enganchado, xogando aos videoxogos, e hoxe en día non se dan conta de que o que levan eles na palma da man é un ordenador, é dicir, polo teléfono móvil, é un ordenador que supera a ese ordenador que eu tiña no seu día 20 ou 30 veces en canto a potencia. O que pasa é que non se dan de conta, é dicir, eles simplemente acceden ao Facebook, ou acceden ao Twitter, ou acceden ao Instagram, ou o que sexa, pero todos esos procesos están funcionando por detrás. Entón, ti non lle estás vendo as tripas, non estás vendo o intríngulis do que ten dentro. Entonces, pois claro, para ti, eu simplemente entro aquí, meto o meu correo, meto a contraseña, tal e cual, empezo a estribillar nela e fuera. Non, pero ti non te das conta realmente de que os ordenadores que se utilizaron, por exemplo, para ir á Luna, eran miles de veces menos potentes co teléfono móvil que tes na palma da mão. Ou sexa, dos máis avanzados. Entón, pois, eu penso que nas criptomonedas, facendo unha analoxía, polo menos para que se entenda a digresión, sería un pouco algo polo estilo, é dicir, estamos ahora mismo en pañales, podes ganar moitos cartos, podes perder moitísimos cartos, pero as oportunidades son agora. É dicir, o día de mañá, cando isto xa sexa visto como algo normal, vale, como son hoxe en día, por exemplo, os videoxogos, que se ve como algo normal, e se ve normal que unha persona de 40 ou de 50 anos xoga videoxogos, cando eu era neno, eso parecía unha herexía, e, pois, cando cheguemos a ese punto, entonces, xa non haberá estas oportunidades. Continuando tamén co que dixeches antes, un tema que se me quedou simplemente comentarlo así por derriba, é que eu penso que, sinceramente, o que están facendo as institucións é ganar tempo, sabes, para intentar implementar os seus sistemas de CBDCs, e desa forma intentar que non se lle vayan tantos impuestos, que ao fin e ao cabo son os que manteñen a eles. Sí, exactamente. Mira, esa hora que sacaste o tema das CBDCs e tal, pois, exacto, ao final, mira, o que queren é que a xente entre polo aro das CBDCs, pero vamos, como a nada, non?
en cuanto o saquen, en cuanto deixen de facer as pruebas piloto e demais, vanlle a meter un montón de caña con publicidade e demais, ten os teus gastos controlados, non te fai falta o diñeiro para nada. Ao final o efectivo está pasando o tempo e cada vez se usa muchísimo menos. As CBDCs ao final, o sea, é que van a saber todo o que gastas, onde o gastas, como o gastas, incluso, non sei se en China, creo recordar, que non sei onde o vi, que incluso lle iban a pôr fecha de caducidade ao diñeiro da moneda digital, o yuan, para que o gastes, o sea, que tamén te pode quedar limitado aí o aforro, non? Se queres aforrar algo. Claro. Pero vamos, entonces... despois que xa hai xente que lle chaman criptomoneda a eso, a CBDC, non ten nada que ver. O sea, a tecnología que hai detrás non ten nada que ver No, é simplemente pois eso, unha analoxía da moneda que tes convencional. É como decir que utilizando unha Visa xa é unha criptomoneda. Se non está basada en blockchain non ten nada que ver. Entonces, pois eso. Pero sí, ao final pois é o soño húmedo de calquer tirano distópico, o poder ter aí, pois eso, é dicir, un control total sobre os impostos de cara a plebe e eles pois estar por encima, salvarse, porque o que teñen esta xente é que, bueno, sempre van a deixar algún conducto para eles poder escapar a ese control. Entonces, pero bueno, pero o retail vai non ter moitísimo máis complicado. Sí, bastante máis. E despois, volvendo atrás ao tema este de que decías de que é o momento de entrar e tal, tamén o creo porque ademais é un mercado moi pequeno, porque simplemente ahora mismo unha empresa que cotiza en bolsa tradicional, como pode ser eu que sei, Apple ou Tesla, xa ten máis capitalización esa sola empresa que todo o mercado cripto. Entonces, eu creo que ahora é un momento que merece muchísimo a pena perder o tempo, que non é perder entre comillas, vamos, perder un pouco de tempo en investigar como funciona, porque claro, non te podes meter aí de cabeza, porque claro, basta encontrar un montón de scams, de estafas, claro, tens que ir investigando pouco a pouco. Creo que merece muchísimo a pena de cara ao futuro, porque é un mercado, o que tú dixeche, é un mercado moi pequeno e que ten unha posible revalorización, o sea, moi grande. Sí, 100% de acordo. É dicir, agora é un momento, sobre todo, se non queres entrar, incluso, para que ao final a xente é como a todos. Bueno, somos como a todo. É dicir, non nos vale coller e mirar os touros desde a barreira, non. Queremos entrar a tourear, aínda que non sepamos nada. Entonces, pois ao final... Eu son o primeiro que o fixe no seu momento, cando entrei no mundillo das criptomonedas. O sea... Polo menos, se o vas facer, pois faino con un capital pequeno. É dicir, podes entrar con $100, que ao fin e ao cabo, a ver, cada quen ten a súa situación, vale, non vamos a entrar neso porque non vamos a entrar en cantidades nin nada. Claro, é máis que nada porque $100 para unha persona pode ser nada e para outra persona pode ser moitísimo. Entonces, a min nese sentido sempre me gusta moito respetar eses temas porque non sabe a situación da persoa que te está vendo e tampouco pase faltar ao respeto nese sentido. Entonces, pois cunha cantidad que sexa, ao mellor incluso desde $10 en blockchains pequenas para facer probas, vale, evidentemente con $10 non te vai a facer rico, é imposible, e con 100 é moi complicado, é dicir, moitísimo, incluso con 1000, pero bueno, vale che como aprendizaxe, e xa a partir de aí, pois mira, podes ir traballando. Exactamente. Ademais, outra cousa que quería comentar, que creo que é importante, moita xente deixase levar, claro, porque hai un mes e pico ou dous, que foi cando foi o boom da criptomoneda Pepe, que eso foi, vamos, eso, claro, despois empezaron a sair noticias de que invertías $20 e agora eres millonario e tal, claro, entonces a xente fíxase máis neso, como porta de entrada e tal, entonces dices, joder, a min dixéronmo de feito, e dices, joder, esta criptomoneda e tal, vou invertir, a ver, que desas criptomonedas hai unha de cada 10.000 ou máis, sabes, o sea, é moi complicado meterse aí, e de feito, unha vez que xa está arriba, o máis probable é que haxa unha venta masiva e perdas todo o que... O sea, é moi complicado. Entonces, non sei se teis algún consello así final para a xente que queira empezar a invertir ou tal,
que recomendarías, empezar nun CEX directamente ou mirar tutoriales ou mirar, non sei. Primeiro, non empezar invertindo en meme coins. Eso para empezar. É dicir, nin Pepe, eu de feito non comprei Pepe, vale? Porque cando vin xa levaba unha subida moi grande, que ao mellor lle queda outro 50%, non digo que non, pero unha criptomoneda que aparte se desarrolla na blockchain de Ethereum, que é unha blockchain cara, para meterlle 100 dólares non merece a pena. Claro, para meterlle 300 dólares, pois, sinceramente, perdelos, pois, tampouco fai gracia. Entonces, pois, entre unha cousa e outra, digo, mira, de feito, agora creo que estaban baixando todas a base. A ver, está baixando todo no momento no que estamos grabando o vídeo, ahora mismo o mercado está corrixindo fuerte. Pero Sí. claro, é dicir, se Bitcoin corrixe un 3 ou un 4%, estas criptomonedas corrixe un 50, un 60 ou un 90%. Non sei ahora mismo porque non o teño ahora mismo. Pero bueno, estará corrixindo un 20 ou un 30% seguramente. Aparte non ten ningún tipo de utilidade. Eso por unha parte. E despois, sí, o ideal sería intentar, pois, consumir contido gratuito, vale? Eu tampouco recomendo, e iso que eu teño un curso de pago, pero, bueno, tampouco nin o promociono ni nada, pero hai moitísimo contenido gratuito, tanto en YouTube como en Twitter. Twitter, a pesar de que poida ser unha plataforma bastante tóxica para certas cousas, sobre todo temas de política e tal, que eu teño totalmente baneado, cada vez que me sale unha, digo que non me interesa, pero para temas de criptomonedas está moi ben, é dicir, funciona moi ben, vale? Tens que ter moitísimo cuidado cos scams, con tema de airdrops e demais, pero para acceder a contido rápido, así, máis ou menos facerte unha idea, a verdade que está moi ben. Entonces, pois, eso, tamén fuxir dos portales de noticias sensacionalistas, isto que te sale no Google de o que decías ti, de invirte en Pepe, non sei que, non sei canto, eso todo, fuxir deso, cando está saindo esa noticia, é que esa criptomoneda xa non merece a pena, vale, invírtese, cando as cousas están baixando, nunca se invirte en subida, vale, ese podía ser un consello. Todos os proxectos suelen corregir e despois tampouco se debe invertir todo de golpe, vale? Invírtese nas baixadas e vais invertindo pouquiño a pouco. É dicir, se ti tes 1.000 dólares, por poñer un exemplo, para invertir, primeiro non se debe invertir en todo na mesma criptomoneda. Deberías invertir en varias, vale? En principio, pois Bitcoin pois é a criptomoneda por excelencia e deberías invertir, sobre todo para empezar, unha gran cantidad, o que pasa que Bitcoin pode chegar a ser unha criptomoneda un pouquinho aburrida. E, pois, en segundo lugar, estaría Ethereum, que é da cal derivan o resto das demais criptomonedas, claro, os smart contracts e demais. Despois encontrámonos con outras criptomonedas que teñen outra tecnología diferente, como pode ser Cardano, vale, que son unha mistura entre as dúas, que son tecnológicamente moito máis avanzadas, e basicamente sería eso, é dicir, sobre todo, pois, ler moito, verse vídeos educativos, que hai moitísimos vídeos educativos, moito material, e despois invertir con pouquiña cantidad e non ter presa en invertir, mirar ben as cousas, total, é dicir, tens moitas máis posibilidades de perder que de gañar, eso desde logo. Entonces, pois, velo con calma, velo con tranquilidade, e unha vez que vexas eso, pois xa empezar pouquiño a pouco. Vale, genial, pois aí quedan eses consellos que a verdade que son bastante oportunos. E ademais, creo que, agora creo que é bon momento porque estamos en bear market, hai proxectos que bastante bons por aí e que naide lle está facendo nin caso porque está polo chao. Creo que é momento de xa non de ir de invertir, senón de investigar, empezar investigando e decidir, oye, pois vou a meter a isto tal porque me parece que pode ser utilidade para o futuro e tal. Creo que agora no bear market é o momento, pero claro, o problema, volvemos ao mismo, a xente ao final, cando lle entra o mono de invertir e eso, pois é cando hai bullrun, é cando se está falando, non se para de falar do mundo cripto, pero vamos. Entonces, bueno, a verse con este tipo de entrevistas, por exemplo, tendo xente pois como a ti, vendo xente youtubers que ao final pois son de calidad, porque agora sí que é verdad que eu cando empecé a interesarme polo tema, hai pois no 2019 ou por aí, no 2019 empecé eu, non había muchísimo contido en español, por exemplo, era en inglés a maioría, e agora a verdade é que hai bastante, sabes? Entonces, joder, que hai bastante contido por aí que de calidad e tal. Sí. Bueno, pois
aparte hai unha comunidade bastante sana, eu digo xo porque coñezos a moitos deles personalmente, detrás do que hai do contido e tal, unha cousa é facer un vídeo que te vexan a veces e tal, e outra cousa é o cara a cara, o verte, o tratarte e tal, decir, hai unha xente que realmente sí que está interesada pola tecnoloxía, sí que fai contenido de verdadeira calidad e que sí que realmente eu penso que merece a pena, é dicir, confiar neles, nas investigacións que fan e tal, despois xa cada un pois, tomar as súas propias decisións, pero sí que considero que nese sentido hai xente interesante. Sí, sí, exactamente. Despois, claro, soléis coincidir en eventos e demais, entonces aí é onde xa conocéis máis a persona e tal. Joder, ao final se entras no canal de alguén e miras un pouco o contenido e tal, e dices, joder, pois explica ben as cousas e demais, o sea, máis ou menos polo contido que hai, polas explicacións que dá, pois máis ou menos xa sabes se de fiar ou non. Porque claro, estos que suben, o mellor que están promocionando, que tamén hai bastante, que promocionan aí un montón de proxectos que son simplemente lle pagan por promocionalos e tal, pois tamén se nota. Ao final se fais un pouco de traballo de investigación, sabes? Sí. Tamén se vai notando. Sí, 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 sí. O que Em, pasa é que ás veces é complicado para unha persona que ven de fora darse conta deso, Porque hai canales que, a ver, non vou nombrar ningún, pero no, hai canales que aquí non vamos a nombrar nada, pero pero bueno. hai canales que literalmente o 100% do contido é todo patrocinado. E a xente non se dá cuenta, É increíble, pero Xa, non son capaces de verlo. xa, Así xa. que sí, sí, sí. E canales moi grandes, moi, moi grandes. Xa, bueno, non vamos a decir nombres nin No, nada, no, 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 pero no. bueno. Pois nada, eu penso que quedou unha entrevista así bastante guai. Entonces nada, o tema, Sí, sí. vou a recordar outra vez que vamos a deixar na descripción o enlace ao canal de YouTube, vamos a deixar o enlace ao Twitter tamén. Non sei se teis unha página web tamén, non? Sí, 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 non? como de formación profesional, ao final tuven que crear unha. Sí, teño aí unha página web que aparte teño un foro que é libre, despois está tamén o curso e tamén teño un blog aí onde, bueno, teño bastante abandonado, pero bueno, de vez en cando vou colgando así algún tutorial, algunha noticia, bueno, alguna nova e tal, bueno, así algunha cousiña, é máis que nada por imaxe, e bueno, por tela, a min gusta meter sempre página web para este tipo de cousas. Sí, sí, Sí. sirve tamén como de presentación tamén, como de Mm, añadido aí ao canal e todo. sí. Vale, e agora xa o último que te vou a preguntar, xa te deixo, por exemplo, isto vai a ser, vou a traer máis invitados e tal, que personas dirías tú que podía traer aquí, por exemplo, dous invitados que me digas, va, pois aquí ten que aportar bastante, que sean accesibles tamén para mí, decir, eu que sei, Pablo Gil, por exemplo, algo que sea accesible, que poda contactar con eles e que digan, pois veña unha entrevista, tal. Ou alguén que sí, relacionado co mundillo da inversión en cripto, que digas, non ten nin canales nin nada, pero que pode ser interesante. Vale, Yo. pero ten que ser galegos ou No, da igual, da igual. Se son galegos, pois mira, guai, mellor, pero se mira, non, pois tamén non pasa nada. Ao final, mira, non galegos, mostra, sei que ao final vai haber un límite de que non poida entrevistar a xente galega, sabes? Ao final tamén hai muchísima xente sí. por aí moi boa que... Vale, pois mira, vouche decir dous galegos e dous Sí, que non son galegos, vale? Mira, dous galegos que para min son os máis que eu coñeza, é dicir, porque tampouco é que non coñezo tampouco moita xente, eu vivo fora, entonces pois seguramente haberá máis, pero non coñezo. A ver, un deles é Tule, que xa se comentara antes e tal, de la mejor estrategia, que constame que é galego, aínda que non sei se é galego parlante, pero bueno, entenderá. non sei se me dará vida, que Sí, Tule. é moi majo, o que pasa é que está moi ocupado, é dicir, por Sí, sí, por home, imagino. por Ao volu final, por voluntad seguro que te atende. Outra sí. cousa é que el poida facelo porque está moi liado, pero sí. E despois hai un proxecto de shows que se chama Out the Ring, que é un Sí. proxecto español, e aí hai un chaval, o que pasa creo que se chama David, pero non estou seguro, é dicir, Sí, tiño que David haber Noya, mirado. David Noya.
Efectivamente, ese chaval, sí. É que así moi ten unha barba así moi característica, Sí. Sí, parece un viking. conozco porque vi en algunha entrevista tamén, por eso o Sí. conozco. Pois que sí, ten un aspecto aí vikingo, é aí un chicarrón Sí. do norte. Moi majo. De feito, coincidimos non fai moito en Andorra, nun evento que houve e tal, Ajá. e tamén falamos ali en galego porque el tamén é galego falante. Como galegos diría cheles. E despois, como non galegos, vouche recomendar dous catalanes que son cos que eu teño así, bueno, a maior parte da xente que teño trato, non sei por qué, son ou galegos, no mundo das criptomonedas son ou galegos ou valenciáns ou cataláns. Non sei se é casualidade, pero ao final suele ser así. Non mo digas, un é Jordi. Un é Jordi, Un é sí, Jordi, non? que é Vale. un auténtico crack, Sí, de feito conozco, sí. Jordi en Cryptoland, e o Sí, outro moi bo. sería Mark de Secreto DeFi, que el ten canal de YouTube, pero normalmente suele atender máis ben tema de Twitter. Vale. Despois tamén conozco a Gerard de Tu Primer Bitcoin, bueno, conozco a máis xente, outros perfiles de trading tamén conozcos por eventos, pero como o seu contido e o meu non son moi parecidos, non chegamos nunca a facer así colaboracións porque non por nada, senón porque simplemente non se dá audiencia nin duns nin doutros. Claro. Entonces, pois eso, sí. Vale, genial, pois xa queda aí unha lista bastante curiosa. Malo será que de algún non Sí. veña. Sí. Algún seguro que sí. Moi Vale, ben. genial. Pois nada, muchísimas gracias por ser o primeiro invitado, vamos, por aceptar esta entrevista. E nada, xa quedaremos pa outra vez. Claro. Eu que sei, dentro dun ano pois volves polo canal e a ver como vai a Claro, cousa. eso para tomar unha estrella Galicia, non hai problema. Tamén, unha 1009 tamén. Claro, tamén. Non hai problema. Xa aquí máis fuerte, pero bueno. Moi ben, vale. Vale, genial, pues muchísimas gracias. Teña, ata logo. Venga, Chao, chao. ata logo a todos.